teño un libro completo sobre Otero Pedrallo que se titula Oteriana, que presentei cando me deron o premio Trasalba hai 2 ou 3 anos, e polo tanto ali está unha boa parte do que eu penso sobre o escritor, sobre o home, sobre o profesor, etc. O que poida resumir agora en moi poucos minutos, pois vai ser un retrato probablemente moi simplificado dunha personalidade extraordinariamente rica en determinados aspectos. Pero cuidado, Otero Pedrallo era un home conservador. Otero Pedrallo inequívocamente era un home de dereitas, pero cuidado, era un home de dereitas, era un home conservador que non era franquista. Era un home leal, leal a Castelao, leal a Bóveda, leal á Segunda República, leal ao galeguismo anterior ao ano 36, pero era un home que a partir do 36-37 foise esvaendo pouco a pouco. O réximen non foi moi duro con el, primeiro perdooulle a vida, e isto que digo é brutal, é que persoas de características semellantes foron fusilados ou paseados. O que pasa é que Otero Pedrallo tivo valedores en Ourense nos primeiros momentos, senón houbera perdido a vida. E non só lle perdoaron a vida, senón que no primeiro ano, isto é asombroso, e eu levo dicindo e preguntando e ninguén ten contestado, do 36 ao 37, o franquismo permite que Otero Pedrallo continúe non só vivo, senón explicando a súa cátedra de Xeografía e Historia no Instituto, co extremo cuidado que puxo o franquismo no gremio dos profesores, porque os profesores son a semente do mal para eles, polo tanto, todos os profesores que tiveran que ver coa esquerda, coa institución libre de enseñanza, co galeguismo, coa república, había que eliminalos físicamente ou administrativamente, e el non o foi. E queda Otero Pedrallo suspendido de emprego e soldo, pero desde agosto do 37, non desde agosto do 36, e Otero Pedrallo vai vivindo como pode, porque contra o que se di, Otero Pedrallo non é rico, e escribe e publica moito en castelán, tanto en España como en América, e de súpeto Otero Pedrallo terminaría de esvaerse porque el non era, aínda sendo fiel a Castelao e ao vello galeguismo, el non era un home loitador, cada un é como é. Pero temos a sorte de que apareza no mapa da súa vida unha figura como Ramón Piñeiro a partir do 49, cando Piñeiro sae da prisión. E Piñeiro é o que ten un plan para Galicia e unha estrategia para Galicia. Nese plan sabe que don Ramón Otero Pedrallo pois pode ser algo así como o gran emblema, a gran voz, algo así como o presidente moral da galeguidade. Aquí en Galicia, en América ou fora de Galicia, pois sería Castelao, que daquela ainda vivía. Quen vai manexar, pero digo no sentido máis lexítimo, a Otero Pedrallo é Ramón Piñeiro. Ramón Piñeiro encárgase de insuflar no ánimo de Otero Pedrallo pois un certo vigor, un certo pulo, e de facerlle ver algo que Otero Pedrallo, que non era un ser vanidoso, que Otero Pedrallo, facerlle ver que el, polo feito de existir, polo feito de ser, polo feito de falar, polo feito de pronunciarse como profesor, que representaba moitas cousas, e que, polo tanto, que tiña que estar atento a iso. E este papel xogou no ben Otero Pedrallo. Este papel, en certa maneira, encomendado por Piñeiro, deseñado por Piñeiro, el vai no facer moi ben, porque é algo que leva dentro, é dicir, non é nada artificial. E Otero Pedrallo, estou pensando, son da xeración do 50, os que empezamos a decir algo, a escribir algo, a publicar algo, cando temos 20 anos, alrededor dos 50,
pois decatámonos que ali hai unha referencia vaga, unha referencia moi simbólica, pero unha referencia maxestuosa que é a de Otero Pedrallo. Pero cuidado, porque hai unha estratega na sombra ou no fondo que é Ramón Piñeiro, e que en definitiva o que eu chamaría agora, sen ningún ánimo negativo, ni moito menos, a Operación Galaxia. Este é Otero Pedrallo, pero Otero Pedrallo é un home que, mesmo como profesor de xeografía, está alleo á socioloxía, está alleo á economía, como profesor de xeografía é xenial, como poeta da paisaxe, pero, bueno, naturalmente aí ten algunhas limitacións. E, desde logo, porque tampouco quero, aínda dentro da brevidade deste retrato, deixar unha imaxe que poida interpretarse como negativa de Otero Pedrallo. Está dito por min moitas veces, en ese libro que titulei Oteriana, un dos libros dos meus dos que eu estou máis satisfeito. Otero Pedrallo é como escritor en galego, eu creo que o escritor en prosa máis importante que ten dado Galicia. Nin Cunqueiro, nin Castelao, nin Foli, nin ningún outro, é dicir, é o universo literario en prosa, en lingua galega, máis rico, máis persoal, máis suxerente que se teña dado, e iso pois xa xustifica a presencia dun intelectual. Por outra parte, foi un orador extraordinario, ademais un tipo de orador cando xa non había oradores nin en Galicia e probablemente nin en Europa. Otero Pedrallo veu ao mundo para servir a causa da palabra, e el como orador é algo así como se hoxe aparecese aquí nesta tribuna ou na Praza da Quintana a Torre da Berenguela pronunciando un discurso. Isto foi Otero Pedrallo.